Boa tarde. Falar despois do Don Xesús é algo complicado, porque pon o listón tan arriba que van a que pasar necesariamente moito por debaixo. Bueno, en primeiro lugar, quería agradecerlle as institucións convocantes destas xornadas, pois, o ternos invitado, para o ser un orgullo estar aquí en Lorenzá falando de Don Paco. Eu vou falar realmente, ou Pepe tamén, vamos falar da relación, o vínculo de Don Paco, de Paco de Amada, como lle chamamos aquí, con Lorenzá. Unha relación afectiva, moi afectiva, a pesar podemos dicir, dos poucos anos que el viviu aquí, porque, bueno, dada a súa longa vida, aquí viviu, pois, 19 anos. Pero foi realmente, eu penso que podemos botar man do poeta, creo que era Rilke, que dicía, non, que realmente, pois, a patria fai na infancia, e neste caso, pois, penso que realmente para Don Paco, sí, casi ao 100% a patria dela, pois, a patria dela foi Lorenzá. A miña intervención tituleina Lorenzá en Del Riego, é unha intervención breve, podíamos chamar tamén Del Riego en Lorenzá. O libro de memorias autobiográfico que escribiu Francisco Fernández del Riego e que titulou O río do tempo, unha historia vivida, empeza así. Nacín ou naceronme no amencer de 7 de xaneiro de 1913. Pare que agachar a data do meu nacemento. Enrallado xa no mundo, o primeiro que sentín foi a man da miña nai. Era o primoxénito. Fun un agasallo que, cun algo de demoranza, recibiron os meus pais na noite de Reis. Era unha casa, a nosa, ubicada nunha praza da pequena Vilanova de Lorenzá. Temos, pois, que os Reyes Magos do ano 1913 chegaron á casa de Vicente Fernández, a da Amada del Riego, cun día de retraso. O día seguinte, bautizaron o neno na igrexa parroquial e puñeron o nome de Francisco Xesús Benito Antonio, recordando o nome de seus avós, de seu padriño e de súa andriña. Desde ese mismo instante, desde esa mesma data, o cordón umbilical que vai unir a Francisco Fernández del Riego con Vilanova, con Lorenzá, vai ser permanente, vai durar toda a súa vida, é eterno. Os paseos que súa avó Dominica lle daba polo Cantón e pola Alameda, as alegrías etílicas da súa ama de cría, María de Masma, que ao mesmo tempo que lle daba de zugar a teta, pois metían os grolos de aguardente que a familia tiña guardada na alacena, é que Don Paco sempre lle gustaba moito contar, porque dicía que por eso estaba vacinado, estaba inmunizado contra os excesos alcohólicos. A aprendizaxe das primeiras letras na escola pública de Vilanova, xunto cos demais nenos da vila e das aldiñas dos arredores, a preparación do bacharato elemental dos frades baixo a tutela dos frades vieitos deste mosteiro, a colaboración en distintas revistas da comarca, sobre todo na mindoniense Vallibria, xunto con outros mozos coetáneos seus como Álvaro Cunqueiro, Gamallo Fierros, Aquilino Iglesias Alvariño ou o director que era Trapero Pardo, xente que depois acadou un prestixio na arte literaria. A súa primeira intervención pública oral desde o balcón do noso concello para celebrar o Día de Galicia do ano 1931. Estas vivencias e outras que, como as que nos vai contar nesta audioguía, que é unha audioguía ficcionada coa súa voz, pero que realmente nos conta cousas que el contou e deixou escritos. Unha audioguía que vamos facer despois, vai nos valer para facer o percorrido didáctico que vamos facer ao rematar esta sesión. Nesta audioguía, el vai realmente comentando, vai nos relatando esas lembranzas, esas impresións e aconteceres que el viviu aquí en Vilanova, en Lorenzá, nos anos da súa infancia, da súa adolescencia e da súa primeira xuventude. Vai nos falar da praza enmarcada pola igrexa, pola casa do abade, hoxe casa do concello, que estamos agora aquí, e polo mosteiro, unha praza que oficialmente xe chamamos a Praza do Conde Santo, pero que aquí a xente, a veciñanza, sempre lle chamou o Cantón e o Redondel. Un cantón e un redondel no que el pasou moitas das súas primeiras horas e días de vida. Vai nos falar tamén do mosteiro, deste edificio onde estamos agora, onde ele empezou a ir á escola de Dona Estrela, de Don Maximino, de Don Xosé, e onde os frades vieitos o prepararon para facer o bachillerato elemental. Vai nos falar tamén do personaxe da figura que dá nome á praza, o Conde Santo. Este home, este conde do século X, que, bueno, pertenecía á poderosa familia dos Osóriz, emparentada cos reyes de León,
e que, canso de loitar contra os mouros na Reconquista, pois decide retirarse e funda aquí un mosteiro que se vai convertir nunha abadía, e, polo tanto, nun centro de poder económico, social e cultural, e, polo tanto, nun foco, realmente nunha forza motriz do desenvolvemento de todo o que é o norte de Lugo e incluso parte do norte da provincia da Coruña. Venos tamén dicir como ao redor dese mosteiro pois, van nacendo casas ao lado do camiño real que había aí, e esas casas van dar lugar a unha vila nova, unha das tantas vilanovas que naceron durante a Idade Media na Península Ibérica. Tamén nos vai contar nesta audioguía, porque aquí os de Vilanova nos chaman os do Páxaro. Este é un alcume que ten un orixen nun rito ancestral que consistía que os veciños da vila tiñanlle que dar ao seu señor, o abade, un paxaro. Aquí decimos páxaro, non decimos paxaro. Tiñanlle que dar o día de Ano Novo en señal de sumisión, vasalaxe, de obediencia. Bueno, este paxaro que chamaban o rei Charlo, capturábano, e depois o día de Ano Novo, pois, ibanho entregar. O abade cuñía o paxaro e sacaba unhas cuantas plumas e soltaba. Era unha metáfora, era unha mensaxe conforme que o mismo que facía co paxaro, que podía soltalo ou non soltalo, podía sacarlle máis ou menos plumas, pois eles tamén debían acatar e tiñan que obedecer ao seu señor, que era o abade. Despois deste acto, os veciños elixían os alcaldes ordinarios durante todo o ano, sempre co visto e prace, evidentemente, do abade. Neste percorrido, tamén nos vamos chegar a un sitio que chamamos o Muño dos Frades, que ali vai nos contar como ali traballou de muiñeiro un rapaz que un día, como outros moitos rapaces, pois colleu a maleta, atravesou o Atlántico e chegou ao Uruguai. Este rapaz, que se chamaba Vicente Fernández, curiosamente o mesmo nome co pai de Del Riego, Vicente Fernández, pois, formou familia, casou e formou familia na banda oriental e tivo unha filla que vai facer historia nas letras hispanoamericanas. Estamos falando de Juana de Ibarborou, ou de solteira Juanita Fernández. Unha muller que se vai convertir nunha das plumas máis importantes no concerto de literatura universal, acabando un gran prestixio en toda a América, hasta tal punto que creo que foi no ano 1929, o 10 de agosto, foi proclamada no Palacio Legislativo de Montevideo diante das autoridades académicas, culturais e políticas do país como Juana de América. Unha muller que foi membro da Academia das Letras de Uruguai, presidenta da Sociedade Uruguaya de Escritores, Premio Nacional de Literatura no ano 1959, autora de obras inmortales como Las lenguas de diamantes, El cántaro fresco, Raíz salvaje. Unha muller que no ano 1934 participa nun famoso e moi comentado encontro en Montevideo coas outras grandes poetas iberoamericanas do momento, a chilena e premio Nobel Gabriela Mistral e a argentina Alfonsina Storni, defensora dos dereitos da muller. É ela mesmo da que alguén escribiu de Juana de Ibarborou que foi a pioneira en tratar o erotismo e retratar con sarcasmo e ironía o papel da muller do seu tempo. Desde o ano 1963, a Biblioteca Municipal daqui de Lorenzal leva o nome de Juana de Ibarborou. Don Paco mantivo con ela unha relación epistolar frecuente. O que non sabía don Paco, porque é algo que non se sabe realmente, é que de alguma forma tiñan unha relación de parentesco, un parentesco distante e político. Unha irmá do seu avó materno, que se chamaba Elisa, casou con un irmán do pai de Juana de Ibarborou. Tuveron varios fillos e fillas que, curiosamente, tamén se apelidaban Fernández del Riego. E, pois estes rapaces e rapazas eran primos da nai, por parte materna da nai de Del Riego, de Amada, e por parte paterna eran primos de Juana de Ibarborou. O sea, era evidentemente un parentesco político, pero, estaba aí, non? Tamén nos vai falar, tamén vamos chegar aí no percorrido, vai nos falar tamén dunha veciña porta con porta na praza que vivía, na praza Linares Rivas, unha veciña que é a pintora Xulia Minguillón. Xulia Minguillón, que ainda que naceu en Lugo, pero criouse aquí en Vilanova porque o seu pai era o farmacéutico da vila.
Xulia Minguillón ten moitos dos seus cadros, son de temática laurentina, Surcos, Brétema, Atardecer no Pobo, Montes da Cazolga, e o cadro máis coñecido dela, que é a Escola de Doloriñas, onde a pintora pinta a unha mestra e os picariños, aquí dicimos picariños e picariñas polos nenos, que asistían a esa escola, unha escola de Cerrado, que está aquí nunha aldiña cerca de aquí que chamamos Vilapol, que con este cadro, pois, ela conseguiu a primeira medalla, a medalla de ouro, nunha exposición nacional de Belas Artes do ano 1941, que foi a primeira muller que acadou tal galardón. Este cadro, do que don Paco dixo, que no cadro deixou registrado un anaco estético da vida galega. Don Paco sempre mantivo unha relación de amizade con Julia, unha relación primeiro aquí en Vilanova e despois tamén en Vigo, porque en Vigo a pintora residiu en Vigo porque o seu home Leal Insua foi director do Faro de Vigo. Precisamente Leal Insua foi o seu, como decía onte Víctor Freixanes, foi o seu rival cando acadou a cadeira na Real Academia Galega no ano 1960. O retrato máis famoso, máis recoñecido de Del Riego é a obra desta autora, desta pintora. Bueno, como anécdota tamén para rematar con isto, pois contarvos que súa irmá, Ana María, recentemente falecida, contoume nunha certa ocasión que, bueno, a relación de Paco, dixe, a relación de Paco e de Julia era tanta que na casa pensamos que eran mozos. Algo que cando eu lle dixen a don Paco, pois alborizouse e dixo, non, que va, se era moito máis bella que a min. O sea, que non, da relación non quería saber, nesa relación non quería saber nada. Bueno, remataremos o percorrido didáctico pola rúa principal, que era a única rúa que había en Vilanova na época da nenez de don Paco. Ali, pois, el vainos, bueno, contar as impresións dos acontecementos que pasaban nesa rúa, a xente, o sea, a estampa típica da vila, dunha vila, pois, do ano, pois, eso, dos anos 20 ou dos finales ou antes do ano 20, non? Aí nos vai falar de Ánxelo, carteiro e xastre, que pasaba o tempo repartindo cartas e facendo traxes. Vai nos falar de Abilio, albardeiro. Vai nos falar de Arsenio, mecánico, que lles daba bolas dos rodamentos, que chamamos aceiruscas para xogar as canicas. Vai nos falar do trigueiro, dono dun forno, que lles metía medo aos nenos afiando as súas longas e cobrizas barbas. Vai nos falar tamén da impresión que causaban os primeiros coches de motor que pasaban pola rúa, unha rúa que era parte da estrada xeral Oviedo-Vilalba. Vai nos falar tamén dunha casa que onde estaba situado un bello casarón que no ano 1948 foi abatido a tiros pola Garda Civil un famoso fuxido Luís Trigo, o guardarríos, e máis a súa compañeira. E despois remataremos este percorrido diante da súa casa, diante da súa casa natal. Diante da súa casa natal tamén nos vai falar algunhas cousas. O que non fala no audioguía é algo que a min contábame con moita frecuencia porque lle gustaba moito repetilo. Dicía que enfrente da súa casa había un comercio que era das de García e que o propietario tiña unha forma moi curiosa de anunciar as rebaixas. Dicía: la carestía de los precios se ha terminado, se restablece la normalidad. Isto gustaballe moito comentar isto a don Paco. Ben, todas estas vivencias, xunto con outros feitos máis polo que nos conta moito máis polo miúdo no seu libro Lorenzá, pois foron calando no espírito de Paco de Amada. Fixeron que estas emocións vitais se foron transformando nun profundo sentimento de amor, de paixón, pola terra onde naceu. Un amor, unha paixón e un namoro que xa non iban a abandonar nunca máis na súa vida. Francisco Fernández del Riego foi un home que amou profundamente a Galicia. Sabemos que traballou toda a súa vida por e para Galicia. Ninguén mellor que a él soupo europeizar, universalizar a cultura galega, desde unha perspectiva non localista, non de illamento, sino cunha visión de cultura peculiar, de cultura diferenciada, de cultura propia, pero como célula de universalidade. E para facer todo este labor, todo este traballo, colleu como referencia, como alicerce, como base, todo o que aprendeu aquí en Vilanova, en Lorenzá, nos anos da súa nenez, da súa infancia e da súa primeira xuventude. Xa o dicía o seu íntimo amigo Otero Pedrallo, falando deste tema, dicía que no seu val xórxico claustral de Lorenzá aprendeu o amor e a cortesía de vida ás cousas sinxelas e eternas. Tiña razón don Ramón, esas cousas
que non se aprende nin nos libros, nin nas universidades, nin nas bibliotecas, senón que cada un ten que aprender no lugar onde lle toca de nacer e onde lle toca de vivir, ten que mamalas, non? É dicir, os costumes, as tradicións, os ritos, a forma de enfrentarse aos sofrimentos, as alegrías e a forma de falar, é dicir, a cultura do povo, a cultura popular. Esta cultura popular que don Paco aquí en Vilanova asimilou e interiorizou e fixo súa. É unha cultura popular que despois dunha forma xa máis racional, máis reflexiva, pois convertiu, digamos, esta realidade emocional nunha realidade consciente. Foi, de alguma forma, foi unha metamorfose, o que le fixo foi unha transfiguración do que fixo de Lorenzá en Galicia. Eu teño por min que esa querencia tan inquebrantable que tivo don Paco por Lorenzá, pois está aí, porque el sabía que aquí estaba a súa raíz, a súa esencia do seu ser, do seu ideal. De alguma forma, pois podemos dicir que Lorenzá foi un microcosmos de don Paco. Xa para matar de todo, por os lorentinos e laurentinas, pois, por nós é un orgullo, é unha satisfacción que unha biografía pois tan excepcional, a dun home que foi fundamental e trascendente na historia da cultura de Galicia, pois sella un veciño noso, además un home que sempre, pois, bueno, presumiu, tivo a gala e tivo orgullo de ser de aquí. Por eso, para nós, o noso fillo predilecto é un laurentino universal, o máis universal dos laurentinos. Gracias. Queres que me poña o puño malito? E cada vez que nos vía, pois refrescaba a súa memoria con respecto aos aconteceres de Lourenzá, non? E tamén me acae moitísimo o que dixo Pablo García tamén sobre o sentimento paisaxístico. Evidentemente, don Paco, cando estivo aquí, sendo neno, pois viviu profundamente e amou a súa contorna e a súa paisaxe. Dentro do que é o título xenérico que se nos propuxo foi o de Francisco Fernández del Riego Lourenzá. Eu aquí abaixo, debe ser ese, sí. Efectivamente, poño aí a presentación de diapositivas. Vale, pois mira, xa están aquí marcados o paso. Deixolle aí o guión. Aí está.
Ben, eu, como dicía, que ia dar unha visión de Don Paco aquí en Lourenzá sendo pícaro, é dicir, sendo neno, é dicir, un neno que fai é argallar e xogar, basicamente, non? Entón, eu como estou un pouquiño metido no mundo dos brinquedos, das argalladas, dos xoguetes ou dos xogos populares e tradicionais, pois, quixen ver como trataba Don Paco, dentro da súa obra, pois, toda esta temática, non? E quería comezar, que tamén me caeu estupendísimamente, cunha cita dunha novela que me caeu nas miñas mans agora no verán, e que se publicou agora no mes de xuño, que é de María Villamarín, que se titula Diario de dúas casas, e di así: a idade na que revisas os teus recordos do pasado influe neles, fainos mudar. Todo depende das vivencias que tiveses, do sufrido, do experimentado no momento en que fagas a revisión. Don Paco, evidentemente, cando escribiu as súas memorias en diferentes etapas, fixe unha revisión profunda do que foi a súa vida. E, evidentemente, non esqueceu a súa nenez. Por iso eu titulo a miña intervención así, pequerrecha, Don Paco, o pícaro que nunca esqueceu, non? Ben, temos ouvido, non nunha, senón nunha morea de veces, que como dixo Manolo, Rainer Maria Rilke se lle ten atribuído a xa célebre frase de que a verdadeira patria do home é a infancia. Dende logo, non sei se é verdadeira, pero sí a máis auténtica, aquela que nos vai deixar unha pegada indelebre para o resto da nosa existencia e que, en definitiva, nos fará mellores persoas e máis felices. Aquela que endexamais poderemos esquecer por moitas reviravoltas que deamos no noso periplo vital e que quedará impresa a ferro quente nalgún recuncho do noso cerebro para o resto dos nosos días. Isto foi o que aconteceu con Don Paco. Gravada ficou tamén a lingua que aquí, neste lugar, aprendeu e logo esparexeu por todo o noso territorio e levou sempre por bandeira, con orgullo e coa cabeza ben erguida. Palabriñas moi nosas que sempre identificarían como un laurentino e un mariñao. Pícaro, xuntoiro, amolar, faguer e desfaguer, xermolo, esteña, axina, pina, pesego, ciligras de lonciña, cullarete, xaora e, por suposto, irmao, e outras moitas que agochou no seu caletre como un verdadeiro tesouro. A nez de hoxe en día é, cando menos, abondo diferente da que puido ter vivido o noso protagonista de hoxe, Don Paco, naqueles tempos do comezo do século XX, nunha pequena vila rural como esta nosa, na que todo o mundo se coñecía e trataba mesmo por pura necesidade. Aínda así, todas as infancias teñen algo en común, o xogo. Eses debezos de argallar, de compartir, de relacionarse a través do brincar, de coñecer os demais e a sí mesmos, de saber adaptarse a unhas regras e respetalas, de coñecer os nosos dereitos, pero tamén os nosos deberes. Que é isto, senón máis que ir formándonos como persoas? O neno Paco tamén viviu intensamente neste entorno vilego e rural a súa, se cadra, máis fermosa etapa da vida. Esa que o formou como boa, excelente e solidaria persoa que foi durante eses 97 anos de existencia no mundo dos vivos. Queremos xa que logo realizar un percorrido argalleiro do pícaro Paco, a través das súas múltiples lembranzas, vinculado a este espazo laurentino en convivencia coas súas xentes, cos seus costumes e coas súas tradicións. Uns recordos que o traguían de volta á terra que o viu nacer nesa noite de Reis de 1913. Comentaba no seu querido libro Lourenzá, cito, dicía así: os antigos falaban moito do leteo, río infernal do esquecemento, pero é a enxurrada da memoria. Quen se deixa bater polas súas augas ven ser como se bañase en si mesmo, e do autobaño sai recuperado. Esta ablución purificadora andei moitas veces a practicala como un exercicio espiritual. Penso que quizáis a vida teña por fin inmediato un pouso de lembranzas. En certas ocasións, esquecer é doce, pero resulta aventurado. O que esquece leva nos paxaros. Nalgúna circunstancia, memorar é amargo, pero nunca inútil, agás nos trances doentíos da idea fixa. Eu, o que sei é que nunha chea de momentos restablecíame coa excitación da rememoranza. O malintre desaparecía como desdenable na curva estadística da persistencia. Era a memoria que me permitía a realización do triunfo. Gostei invariablemente de abrir o vello arcón aromatizado de anos. Ao recuar cara a tempos idos, comezan a me falar os testemunhos máis achegados. Ben,
Tantas lembranzas vencelladas con Lourenzá que houberon nese seu fardelo da memoria, nesa súa maseira das lembranzas infantís. Sigue dicindo, e xa con respecto ao que ele lembraba de cando xogaba, dicía, non eran soamente persoas maiores coas que eu batía no taboado vilego, nel cobraban tamén presencia rapaces da miña idade. Compartía con eles xogos e brincadeiras. Despois de saír da escola, entretiñámonos co irioario, co tirafondas, os muiños de vento, cos bolos na Gracia, competindo en campeonatos de pelota, nos que nos valía de frontón a longa parede da igrexa que daba a Alameda, esa que está aí ao lado do palco. Non tempo, gozábamos bañándonos nas augas do Baus, no Pozo de Cuñas, ou nas do Masma, no Pozo da Ola. Na miña memoria xorden algúns nomes de compañeros de xogos e aventuras: Eduardo de Miguelito, Xerardo de Palacios, Amadeo do Xastre, Paco do Pedrón, Rosendo de Varela, o Cipe. Estes momentos de tempos idos recordábaos 90 anos despois, en 2004, ao publicarse o citado libro de Lourenzá. Dende longo, a infancia marca e ben. Do mesmo xeito, máis uns anos antes, no 1990, cando publicaba o seu primeiro libro de memorias, O río do tempo, unha historia vivida, xa lle dedicaba un pequeno espazo aos seus xogos de cando neno. E dicía así don Paco: moito me gorentaba latricar arreo na nosa fala cos rapaces, fillos de artesáns e labregos que deambulaban pola vila. Eses contactos, en xogos e troulas, determinaron en min unha fonda identificación co léxico e cos dicires populares. De neno brincaba cos compañeiros de escola, competía, volvo a repetir, no irioario, na xogaina de As Noces, ía a me bañar ao río, participaba en rudimentarios partidos con bolas de trapo. Ademais, senti unha profunda identificación co léxico, como vemos, é o mundo da fraseoloxía popular, propia desta terra e arredores. No seu derradeiro libro de memorias, Camiño Andado, publicado en 2003, un ano antes co de Lourenzá, aparte de mostrar o seu lado máis de neno auténtico e fedello, tratando de fuxir dos maiores, engade unha serie máis numerosa de argalladas coas que enredaba. Ás veces fuxía da vixilancia familiar para me ir bañar con outros rapaces no río, en Cuñas ou no chamado Pozo da Ola. Orientábame por outra banda intervir na elaboración de xoguetes que entretiñan os nosos leceres. Lembro con saudade aqueles barcos de noz que botábamos na corrente fluvial, os cabalos de pataca, os carros de nabo. Pasaba moi ben a correr cos patinetes, formados por unha táboa de madeira montada sobre rodas. Recreábame co bailarete, o andacamiños, e en especial co tirafondas. Queremos facer fincapé precisamente, especialmente nun deles, que é o bailarete. Nesta zona mariñá denominamos deste xeito os bugallos pequerrechos dos carballos. Xa reciben esta denominación probablemente polo da argallada empregada para bailar en forma de peón, trompo ou buxaina. Xogábamos ás noces, facíamos un furado, tirábamos as noces e o que saía con pares gañaba e o que lle saían impares perdía. Por exemplo, 6 noces, facíase un furado na terra e tirábase. Se lle saían pares, quedaba un con todo. Se saían impares, gañaba o que xogaba con el. E xogábamos á billarda, xogo que tamén se lle chamaba o irio ou ario. Irioario, a las puertas del boticario, dicíamos. Sabedes que a billarda, pois hai que tirar varias veces, e bueno, hai que tirar lonxe, moi boa intención non debían ter cando tiñan que tirar ya a porta do boticario para romper os vidros das ventás, non? En fin, tamén xogábamos ao fútbol unha pelota de goma maciza. Aí supoño que empezaría don Paco xa a destacar antes de ir alá para Monforte. Este texto pertence ao libro de conversas con don Paco del Riego de Perfecto Conde, froito precisamente dunha parolada realizada o 10 de abril de 2008. Segue lembrando con todo detalle, mesmo as regras de algúns xogos, aspecto que este que demostra importante que é o brincar nesta etapa. Pero non só fai referencia a todo tipo de brincadeiras en libros como os que acabamos de nomenar, senón tamén na súa novela, polo menos a única que lle coñezo eu antes de que saian logo esas dúas inéditas que se falou aquí. O cego de Pomar de Dón, que ademais de levar o nome dun topónimo próximo a esta vila, recorda algún momento de xogo do seu personaxe principal, Mauro. E di así: Mauro rise das bimbinelas, volve a se mergullar nas lembranzas do pasado, cando de rapaz viña a pasar breves tempadas neste mesmo lugar de Pomar de Dón. Pomar de Dón, que está aquí nada a 1 kilómetro da vila, non? Por veces sentaba á beira do prado, xogaba cun talo de erva, acariñaba mainamente unha margarida amarela ou un estraloque.
que noutros sitios, bueno, este Estraloque ten centos de nomes en toda Galicia. Outros sitios chamanlle Milicroques, San Xoáns, de Daleiras, etc. 50.000, non? Outras observaba o mozo da finca no seu traballo e trocaba palabras gasalleiras con el. Dende logo é innegable a vinculación afectiva que don Paco sentiu ata os seus derradeiros días por esta vila, polas súas xentes e polas súas paisaxes. Dos seus ollos, cada vez que volveu a ela, escorregaron sentidas vaguas de emoción, porque don Paco sempre foi aquel pícaro argalleiro que nunca esqueceu. Así demostran estas palabras ao ter que marchar para Santiago de Compostela e iniciar unha nova etapa lonxe deste val. Dicía así: ia entrar mozo cumprido nunha nova etapa. Adeus, querida Lourenzá, adeus corriqueos pola vila, paseos polo campo, falares con xentes vilegas. Todo isto non o volvería a ver, vale dicir, non o volvería a ler, coa luz que daquela o ollaba, a luz brillante, iluminadora, da infancia e a adolescencia. Si a volvería a ollar, noutros momentos, a miña longa existencia, pero xa non sería o mesmo. O marchar de Vilanova levaba comigo un mundo de lembranzas. Nela quedaba unha parte importante da miña vida. Iso viña a ser mesmamente o que levaba. Non a miña vida feita lembranza, senón as miñas lembranzas feitas vida. E xa que logo non se reducía o dito a un simple xogo de palabras. Probablemente don Paco, cando marchou por aí arriba, iría lembrando aquela cantiga popular moi vilega que dicía: Viliña de Vilanova, que estás nese val de flores, onde o mundo vin, onde o teño os meus amores. Ai, eu de ti me despido, viliña do meu encanto, e sen poder remedialo, como un neno vou chorando. Moitas grazas.